En Vigo están preocupados polo estado do encoro de Eiras. A Xunta advírtelle ao Concello que ten que cambiar unhas válvulas deterioradas ou que hai risco de que Vigo quede sen suministro de auga. O Concello responde e culpa a Administración autonómica. Carlos. Toda esta auga que estaba caendo, iso unha boa nova, terminou de enchelo en Encoro de Eiras, que despois de meses de seca está, e un dato doxe mesmo, o 80% da súa capacidade. Por iso, como se pode ver, está dende hai uns días desaugando o río Oitavén. Pero a Xunta alerta de que a auga que está aquí retida podería a medio prazo por non acabar de chegar ao seu destino, basicamente a cidade de Vigo e a súa área metropolitana. Din que os técnicos detectaron aquí na presa unhas deficiencias que poñen en risco o abastecemento de auga potable. Aquí está o problema. Estas son as dúas válvulas da presa, hai 4 en total, que teñen defectos. Unha está rota e oxidada e a outra ten unha fuga. Teñen case 50 anos. A min Augas de Galicia me traslada que hai unha situación moi complicada, situación que froito tamén pois do desleixo que se tivo. A Xunta xestiona a presa dende 2023, pero asegura que ata este ano o Concello de Vigo puxo atrancos para revisar a maquinaria. O Concello négao. Tienen que echar la culpa diciendo que se obstaculiza su trabajo. ¿Quién? Que den los nombres inmediatamente para ir inmediatamente a denunciarlo a los tribunales. Medio Ambiente pide unha reunión urxente co Concello para organizar a reparación das válvulas. O alcalde de Vigo di que unha obra menor, 100.000 euros. ¿Cómo no cambian esas válvulas? ¿Cómo no cambian válvulas que no tienen prácticamente ningún coste? Pues si en 2 días no dan solución, las encarga Quali y las cambiamos nosotros. Que non é un problema, é un problemón. Un problemón froito de moitos anos de non levar a cabo ningún tipo de traballo de mantemento, sobre todo nas válvulas. A presa de Eiras suministra o 80% da auga potable de Vigo e tamén a outros municipios, como Redondela, O Porriño ou Cangas.